Bueno, ides ver de seguido dous documentais feitos no ano 85, Romero Noé e Amaya, que foron segundo e terceiro premio no Festival Internacional de Cine de Huesca, que para min trae moitísimos recordos, porque nós intentamos facer estes vídeos dunha maneira rigurosa, moi ben asesorados con un equipo de antropólogos dirixidos por Marcial Gondar Portasani, e agora, visto na perspectiva do ano 2025, dá pena, dá ganas de chorar, porque perdimos a idea do arquivo de imaxe era facer centos de películas deste tipo, recuperando as nosas tradicións, as festas, o sentido auténtico que tiñan. Eso perdeuse, é un material irrecuperable, que eu lle boto en cara sempre os políticos, que non teñen ninguna sensibilidade ca cultura. Sí, o proceso, bueno, o Romero Noé foi máis complicado, porque o Romero Noé era unha festa, non organizada por nós estábamos aí como intrusos. Hubo que improvisar. A xente do arquivo de imaxe, que foron os que filmaron o Romero Noé, era a primeira vez que facían unha película con unha cámara na man, é dicir, eu dinlle así unhas instruccións moi claras e tiñen que soltar porque era imposible, a cantidad de xente que había, era imposible estar en contacto con eles. Tiñan un criterio, hai que gravar así, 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 e facelo. E, por certo, agora quero comentar que en torno a este tipo de festas, concretamente no Romero Noé, pois hai moitísimos cartos. E fai pouco tempo botaron esta película na Filmoteca de Galicia e foi censurada, porque non se pode pasar para a iglesia e os cartos para que están reunidos. Proyectar, pero na prensa, tanto sacaron na prensa, comentaban o que comentábamos no documental, e dixeron no, que eso non se podía publicar. Claro, la voz de Galicia. Isto é o que dio o documental, bueno... É curioso que... E por parte da Igrexa non hubo ningún problema para a grabación? Non, ningún problema. Son espontáneas, sobre todo na malla, que é espectacular, que veía de Piquín. O que foi crear a situación e soltar a xente. Que necesitades? Como facía esa malla? Así, así, bueno, aquí están os medios. Ahora, entón era moi improvisado. Había que estar moi desperto, pero a xente, unha vez que comenzamos, meteuse no papel totalmente desinhibidos. É dicir, os veías os revolcóns dos mozos cas mozas, bueno, como se metían manos, os chistes, todo fantástico, pero todo eso era improvisado, nunca, non foi preparado. Bueno, eu diría a xente que tome nota, porque isto que nos fixemos fai 40 anos, agora ten un valor histórico. Bueno, o que fagamos hoxe en día, dentro de 40 anos vai ter o mesmo valor. Entonces, hai que aproveitar, gravar moitísimo material, porque eso, pasado o tempo, vai se revalorizando. A mí invitaron fai pouco a unha sesión no Consello da Cultura, na Cidade da Cultura en Galicia, nun congreso internacional, eu non sabía para qué. Bueno, pois resulta que botaron parte dunha película, porque perdeuse gran parte, que eu fixera sobre o Camiño de Santiago no ano 64. Creo que é a primeira película sobre o Camiño de Santiago. Eu iba horrorizado porque decía, bueno, isto é impresentable. E comecei a vela e fui me dando conta que realmente era histórica e que tiña un valor histórico e así hai que xulgala. Eu era un aprendiz, estaba aprendendo, pero me gustaba e con unha cámara pequeniña estaba facendo cousas. Pois eso, recolles unha paisaxe, uns costumes, unha xente, recolles todo, unha realidade que pasado 50, 60 anos ten un valor histórico importante. Eu, como parte integrante do Cineclub de Compostela, pois di que o Cineclub, nos intentamos incluso recuperar un Cineclub fai 2 anos, como centro de debate. Ali había respeto, falábamos de todo, de política, de religión, de relacións sociais, de todo, absolutamente de todo, con liberdade, e intercambiábamos con respeto todo tipo de ideas. Hai que aproveitar o Cineclub, hai que aproveitar a temática das películas para introducir temas, porque hoxe en día cada xente está cada día máis aillada. Entonces, debatir en directo con respeto é fundamental. Bueno, pues moitas gracias, Enrique. Gracias a vos.